Non facemos máis que perder tempo e talento en tarefas burocráticas nas que non engadimos valor. En Consenso creemos que temos que reimaxinar o Vigo para liberar o noso persoal daquelas tarefas nas que non engaden valor e que se adique àquelo no que marcan a diferencia. Queremos facer unha transformación profunda da Universidade de Vigo e por iso queremos propor 4 medidas concretas. A primeira medida é unificar todas as webs, todos os trámites, todos os formularios que temos na Universidade de Vigo, incluso os canles de comunicación, para que todo este integrado. O que buscamos é que a información que realmente de interese para o estudante, para o PTXAS ou para o PDI, lle apareza ben visible, xuntamente cos calendarios, os procedementos, é dicir, que todo este integrado en unha plataforma personalizada, nun sistema máis intelixente, máis personalizado, e que reduza o tempo que adicamos cada día a informarnos, detectar convocatorias nas que estamos afectados, anotar nos nosos calendarios cando toca tramitar certo procedimento. Todo iso ten que integrarse nunha plataforma, nun calendario, nunha axenda particularizada, e todo iso nun único portal do PDI, dos PTXAS e do estudante, totalmente personalizado para cada un. A segunda medida é o principio dunha soa vez, pero realmente aplicalo na Universidade de Vigo. Non ten sentido que teñamos que aportarlle a nosa propia institución documentación que a institución nos enviou a nos mesmos e que, polo tanto, lles consta. Non ten sentido que entre os servicios non se podan pasar esa información. Temos que integrar a información e non ten que ser o usuario responsable de que un papel lle chegue dun servicio a outro ou que el lle facilite un documento que a propia Universidade de Vigo xerou. Iso ten que revisarse e ten que aplicar verdadeiramente o principio dunha soa vez. Igualmente, tampouco ten sentido que, estando xa autenticados no noso portal, teñamos que cubrir a nosa identidade, cal é o corpo que pertencemos, o noso enderezo. Ten que estar todo moitísimo máis pensado e particularizado para o usuario. A terceira medida guarda un pouco relación coas anteriores, é un sistema de tickets para calquer procedimento que iniciemos. Se nós temos que facer un trámite, inicias un proceso, en ese proceso se crea un fío no que aportas unha información, o servicio afectado pode contestar e toda esa conversa queda nun único fío no que se pode facer un seguimento e ter unha trazabilidade. Se fai falla aportar máis documentación, se engade nese ticket, nese fío de trámite, e unha vez que o trámite acaba ao final, se pecha. Pero ten que facerse todo nunha canle única no que toda a información, incluso de diferentes servicios, este integrada. Non ten sentido que estemos enviando documentación por correo electrónico e logo temos os nosos buzóns de correos atascados de información. A cuarta medida é o semelgo digital. O que queremos é modelar toda a Universidade de Vigo, incorporar toda a información que temos do pasado e as proxeccións do futuro en canto a plantillas, PDI, PTXAS, evolución do estudantado, das titulacións, para así poder predecir mellor o que temos que atender no futuro e poder planificar a chegada de profesorado, as ofertas académicas, o desenvolvemento de infraestructuras, para, a través desa mellor información, facer unha planificación que nos permita adiantarnos o que imos necesitar nos próximos 5 ou 10 anos. En resumo, o que propoñemos é desburocratizar a Universidade de Vigo para liberar o tempo ás nosas persoas para que se podan adicar o que realmente engaden valor.